cando preparan esta tri, esta mañá fixemos aplaudir, ainda tedes as maus quentes, porque nunca na GAL houve un aplauso tan clamoroso como este. Nin o propio don Ricardo, que ten levantado aplauso, nin o propio don Ricardo levantou un aplauso como este que houve hoxe para mañá. Pois agora vou vos fastidiar outro pouco, porque antes de que vos lea isto que teño aquí, vou vos facer aplaudir outra vez. E vou vos facer aplaudir esta vez non de pé, como foi esta mañá, senón sentadinho. Porque de pé vanse por os nomes que vou comentar agora, e que nada mellor en homenaxe a Isaac, Martiño e Xosé Luis. Pido que se poña en pé Artai Miragaia Valencia. Pido, xa está de pé Xaime Torres. Eu teño aquí diante a histórica folla dos primeiros. E ben sabedes aquí de os primeiros e os máis recentes. Pido que se poña de pé Vitorino Pérez Prieto, novo membro da GAL, e pido naturalmente que se poña de pé o noso primeiro presidente, Xavier Alcalá Navarro, número 1 nesta lista que temos aquí. Agora sí, dades un soberano aplauso. Presidente Eduardo Maragoto, Consello da GAL, Isaac, Xosé Luis e Martín. Comparezo aquí e agora por un exercicio de responsabilidade asociativa e teño por diante o desafío de recoller nas miñas palabras o sentir das persoas que estamos aquí reunidas neste local e tamén os de moitas outras que dun ou de outro xeito nos acompañan no aquén e no alén. Quero nesta ocasión ser a voz daquela mocidade que se incorporou á GAL na primeira hora. Unha voz da primeira xeración preparada pola equipa fundacional. A xeración dos anos 80. Chamémoslle como queiramos. A xeración do estudo crítico. Está ben. A da dialéctica do desenvolvimento. Está ben. A da luz resucitada. Está ben. Se ninguna desas vos parece oportuna, chamémoslle a xeración da fotocopia. Porque todas serven. Poderíamos estar agora mesmo intervindo Manolo Portas, María Xosé Díaz Piñeiro, Luís Foz, Paulo Valerio, Enrique Raguñal, Carlos Virginia, Ángelo Cristóbal, Xosé Manuel Barbosa, Xosé Francisco Carro, Manolo Forcadela, Carlos Quiroga, Ernesta da Santa, Xosé Antonio Souto e un longo etcétera. Todas e todos retornarían 40 anos atrás para falar con orgullo dos seus mestres e contarnos algo
deste terror. En 1981 tiñamos entre 16 e 25 anos. Entrábamos na universidade e uníamonos a quen estaba xa dentro dela e aínda a aqueles homens e mulleres que obtiveran a licenciatura e que principiaban as súas carreiras docentes. Nos lanzamentos da dialéctica do desenvolvimento ou do estudo crítico, anunciados con cartaces enormes, moitos deles coa caligrafía inconfundível de Elvira Souto, vímonos, falamos e fomos coñecendo e tecendo a asociación. Con Xosé Luís de Ponte entre a equipa profesional e a juvenil, o sistema de comunicación funcionaba e foi así que coñecemos os nomes de Xenaro Mariñas, de Ernesto Guerra da Cal e de Xavier Alcalá. E recibimos convite para asociarnos á GAL e xa nas asembleas nutrímonos de amor á terra e de paixón dinamizadora a través das palabras de María do Carmo Enríquez, de Antonio Xil, de Elvira Souto, de María das Dores Arribe, de Ramón López Suevos, de Aurora Marco, de Martiño Montero Santalla, etc. Atrévome a sinalar un encontro simbólico do universo cultural emerxente. As xornadas da poesía galega, portuguesa e brasileira, celebradas na Facultade de Filoloxía en 1983. Alí estiveran Xosé Luís Méndez Ferrín, Bernardino Graña e Ricardo Carballo Galero en representación de Galiza, Sofía de Melo Braine e Eugenio de Andrade en representación de Portugal e Claudio Murido en representación do Brasil. A nosa equipa docente tecía, como se chama Xosé María Sánchez Carrión, o espazo simbólico do modelo de convivio policéntrico das diferentes literaturas do noso guía sistema lingüístico. Sobre esa base asentaba o novo Seminario de Estudos Galegos en que nos formábamos antes de asistirmos aos cursos de alfabetización que organizamos na residencia universitaria de Burgo, ministrados por Manolo Portas e Luís Foz, e que servían de preámbulo a aqueles outros en que nos estreábamos como docentes co método práctico como guía no ano académico posterior, o mesmo en que se celebrou o primeiro Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa en Ourense, onde coñecemos o Isaac. Aquela cita de 1984 en Ourense foi o noso primeiro ponto de encontro presencial. Digamos así, espontaneamente, foi o ponto de encontro da concentración parcelar. Foi inmensa fonte de seiva nutricia. Con aqueles relatorios asimilados, entrábamos na fase de levantarmos coas nosas propias forzas unha nova ponte ao estilo da que uns poucos anos antes fora levantada para nós. A estrutura tomaba consistencia. Ricardo, Xenaro e Ernesto, da xeración do 36, Isaac, das festas minervais, a lexión da transición e a do grupo das nacións. Traballábamos mau a mau. Resultado daquela unidade asentada no respeito mutuo, multiplicáronse os cursos e foron aparecendo Mendiño e Artabria e Bonaval e a Asociación Nacional de Estudantes de Letras. Chegaban Xosé Manuel Aldea e Xico Pardelo e os irmãos Alonso Noceda e Gonzalo Grandal e Mauricio Castro e Carlos Garrido
e Rosario Fernández Bello e Francesco Traficante, e Xesús Sánchez Sobrado e Beatriz Arias. E o espazo simbólico fortalecíase e aparecía o movimento de defensa da lingua, o embrión da futura Academia da Lingua Portuguesa na Galiza. Coa mudanza de século, incorporábanse os nosos alumnos e alumnas oficiais. Sergio Sende, Beatriz Vieites, Eduardo Maragoto, Uxío Outeiro, María Vilaverde. En fin, incorporábase a semente da semente. Xa non estaban Ricardo, nen Xenaro, nen Ernesto. Entón, Isaac pasaba a ser o noso patriarca. Xustificado estaría que naquela altura, no inicio do século XXI, lle tivésemos tributado a homenaxe ao traductor dos Salmos editados en 1966, naquela altura 40 anos atrás, ou autor das encíclicas de Xoán XXIII e de Pablo VI, ou do texto do Concilio Vaticano II, que levaba o subtítulo de A Igrexa no Mundo Moderno. Que bon sería que tivésemos un cariño para o noso mestre originario de Vilaseca de Trasmiras, que con 30 anos xa araba no amencer coa mesma paixón e amor á terra con que o seu veciño de Vilar de Rei, Luís Álvarez Pousa, sementaba loguinho de Clarexar. Estaríamos facendo xustiza ao coordenador do Dicionario Ilustrado, que comezaba a publicarse en 1983, ao autor, editor e comercializador do monumental Dicionario da Lingua Galega publicado no ano 86, o mesmo que sintetizou a obra para que chegase a un público máis numeroso na edición de Sotelo Branco. Se fixésemos esa homenaxe, se fixésemos o que tiñamos que facer, nomealo un membro de honra en 2006, estaríamos dando alento ao mesmo lexicógrafo que seguiu apañando, peneirando e atesourando 139.101 palabras para as entregar generosamente ao mundo a través da internet. Unha explosión de luz no universo da lingua. Mais non fomos capaces. En 2004, ao coincidir co 30º aniversario da publicación en Lisboa e Madrid do Manifesto para a Supervivencia da Cultura Galega, deberíamos ter nomeado membro de honra un Martiño de Casal de Gonce en Cerdido, un irmandiño que colaborou para que desde Roma se lanzase ao mundo a mensaxe reivindicativa do noso idioma, como antes, en 1954, lanzaran desde América os emigrantes exilados que apresentaran a denuncia diante da UNESCO da perseguición do idioma galego polo Estado español. Sería unha magnífica maneira de celebrarmos, naquela altura, os 25 anos da edición das directrices para a reintegración lingüística galego-portuguesa. E de paso, se tivésemos esa brillantez, celebraríamos o 10º aniversario das memorias de Felipe da Mancia, paxe de Don Merlín. Mas somos especialistas. Tampouco fomos capaces. No ano seguinte, en 2005, podíamos dizer iso de a terceira vai a vencida. En 2005 teríamos unha oportunidade ideal para nomearmos membro de honra o autor da edición estudo do Cancioneiro de Xoán Maira de Santiago,
que se tiña publicado exactamente 25 anos antes. Mas nese mesmo ano, o seu autor, outro irmandiño, este de Vilamaior de Negral, en Montín, viu publicadas as primeiras normas ortográficas do idioma galego, en cuxo proceso de elaboración participara en cualidade de secretario da Comisión de Lingüística da Xunta Preautonómica. Sería, 2005 sería unha oportunidade de ouro, porque se celebraba o 5º ano da aparición de 2 volumes monumentais dos estudos dedicados a Ricardo Carballo Calero, coeditados polo Parlamento e os Servizos de Publicacións da Universidade de Santiago de Compostela. E nese mesmo ano, o profesor Xosé Luis Rodríguez, unha alumna, Carme Villarino Pardo, e un alumno, Elías Torres Feixó, foran organizadores do 8º Congreso da Asociación Internacional de Lusitanistas, celebrado en Santiago de Compostela, sob o título da Galiza a Timor, a lusofonía en foco. Mais non hai 2 e 3, e tamén da terceira tampouco fomos capaces. Na verdade, soñábamos con facer algo así, mas non tivemos capacidade para facer. O esforzo comunicativo co tecido asociativo galego, por exemplo, con Xosé Ramón Barreiro en calidade de presidente da Academia Galega, tivo custos internos e avanzamos máis lentamente do que sería desexable. Con todo, a pasaxe do tempo está nos dicendo que seleccionamos ben as prioridades. Mereceu a pena porque abrimos os brazos e recollemos en aperta fraterna a xeración a través, a da auténtica transversalidade. E o que eran soños tornáronse en realidades tangíveis. Os libros comezaron a chegar simultaneamente ás principais librerías de toda a nosa xeografía, nos circuitos comerciais normais. O portal galego da lingua pasou a ser xerido profesionalmente, como desexaban os seus criadores, Xosé Enrique Pérez e Víctor Lourenço. Os centros de ensino receberon a oferta de obradoiros ministrados pola GAL, e a nosa mensaxe prendeu nos centros sociais urbanos e nas sementes que hoxe emerxen en toda a nación galega. E por fin, lentos, somos lentos, mas chegamos. E felizmente, hoxe comparecemos na nave de Virán e comemos en Irmandade. Dale un aplauso ao restaurante porque comemos moi ben. Comemos en Irmandade e honramos a xenerosidade dos Travís, que nos anos 70 ensinaba o idioma galego no Ateneo de Madrid e na Irmandade Galega Lóstelo. Hoxe tributamos a homenaxe á entrega do Martiño, que facía outro tanto incluso nas mesas dos bares en Ferrol. O mesmo Martiño que colocaba nos bancos da igrexa aquelas folliñas boandeiras como orientacións para participar na celebración litúrxica. Hoxe honramos a dedicación do sucesor de Ricardo Carballo na Escola Filolóxica de Compostela. Esa escola que nos abriu as portas da obra de Manuel Rodríguez Lapa e da colección noroeste da Sala Costa, o modelo editor que nós queremos. Dos bichos de Torga, da Sibila de Agustina, do Sagarana, do Guimarães Rosa ou do Mayombe de Pepe Tela. Hoxe, por fin, recuperamos o espírito
da escola das areas do Padre Sarmiento e sentimos a forza que nos transmiten a escola de Fingoi e a do Colexio Rosalía de Castro de Vigo, dirixido por a tía Carla. Miguel Penas, Beatriz Vieites, Eduardo Margoto, María Villaverde, Uxío Outeiro. Noutras palabras, xeración a través. Queremos máis amor. Vou parafrasear, mudando un pouquinho, paráfrase. A forza do noso amor é saudável e útil, porque é constructiva. Queremos máis amor para Xosé María Monterroso, para María do Carmo Enríquez, para Luís Foz, para Xoan Carlos Rábade, para Moncho Raimundi, para Veneranda Rodríguez, para Manuel Rivero, para Aurora Marco, etcétera, etcétera, etcétera. Queremos máis amor para quen son socias e socios de honra, e a nós ten que honrarnos, honralos e honralas. Non é un exixente. Non estou exigindo aquí que dentro dun ano haxa un acto destas características. Non. Non é o meu estilo exigir. É unha mostra pública de que os nosos ombros están aquí para colaborar disciplinadamente, con absoluto respeito polos ritmos e orientacións consensuados nas asembleas e executados polo órgano de goberno cuxa tutela vos encomendamos. Após este longo preámbulo, diríxome a vós, mestres de honra, Isaac, Martiño e Luís, porque antes de que vos presenteen con música e artes plásticas, queremos tributarvos homenaxe coa palabra. O poema que seleccionamos para vós é un símbolo da metamorfose que queremos para a nosa terra e para o noso idioma. E a historia, nestes versos, que vos vou recitar, está a historia dunha familia galega que no seu día marchou para Guildford, na Inglaterra. Unha familia galega que fixo fortuna económica e que retornou para comezar aquí unha nova etapa. En pleno século XXI, unha mamá e unha avó viaxan, desta vez como turistas, para demostrarem ás netas onde está a xénese do seu benestar actual e do benestar de toda a súa irmandade. Naveguemos, pois, amigas e amigos, para o norte, en compaña da avó, da mai e das netas, e escoitade o que di a neta maior, poeta, que foi directora do portal A Lei da Lei. O poema di así: a miña avó pediu-me unha fotografía, era só, diante do primeiro hotel en que traballara. A miña mai tiramos de outra no volardo que atropelara na súa primeira práctica de condución pola esquerda. Mai e filla, avó e mai saen na fotografía quase ás escuras, deslumbradas pola luz dos faros, un pouco movidas, a piques de vir camiñando cara a nós,
E así é que os seus sorrisos poden arder sempre. O poema é de Laura Ramos Cuba, da cuarta xeración de fillas e fillos da ANAL. Esa cuarta xeración, 40 anos, que recibeu o magisterio do Isaac a través do dicionario, a mesma que aprendeu do Martiño a través do método práctico. É exactamente a mesma que fixo escola coas palabras do Xosé Luís cando a Laura Ramos Cuba o entrevistou, e xuntos reivindicaron un Día das Letras para Ricardo Carballo Calero. Isaac, Martiño, Xosé Luís, a forza do voso amor dá resultados magníficos.